Temor e incerteza son as sensacións que definen o estado dos miles de autónomos afectados por esta crise. A maior parte deles están parados, sen ingresos e non saben cando poderán volver á actividade. Na Asociación de Empresarios de Ribeira, integrada maioritariamente por comerciantes e hostaleiros, traballan de xeito incansable para minimizar os efectos da crise. Xa mantiveron contactos co alcalde e co resto dos grupos políticos para solicitar a súa colaboración. Están inmersos, ademais, no deseño de 2 campañas para incentivar as compras no comercio de proximidade unha vez que reabran os locais. Estamos traballando tamén en 2 campañas, especificamente unha para o sector do comercio, no cual non sabemos aínda a cantidad que queremos sortear entre todos os clientes que veñan a comprar ás tiendas, sean socios ou non socios. Estamos elaborando a campaña para abarcar a todas as tiendas, a todos os comercios, e aparte facer outra campaña para a hostelería que pertenezcan á asociación e que non pertenezcan. Queremos facer tamén unha campaña gratuita, que estamos en colaboración co Ayuntamiento, que en ese sentido está volcado completamente con nós, e incentivar aí o que é un pouquiño as compras e premiar tamén a xente que salga a comprar. O apoio da cidadanía será clave para que o comercio repunte tras un paro que chegou no peor momento, coincidindo co inicio de tempada. O sector de comercio sabemos que nos colleu na peor campaña, que foi a principio de temporada. Tamén estamos barajando as posibilidades de facer uns escritos para que intentar que os gobernos, tanto os autonómicos como centrais, legislen un pouquiño que son as rebaixas para unificalas a todos en general, e entonces, intentar paliar toda a mercancía que temos nos establecimientos, que ao final os proveedores a fin de mes están nos cobrando mismo. Cando se autorice novamente a apertura dos comercios, a patronal proporcionará as máximas garantías de seguridade aos seus asociados, entre os que comezarán a distribuir máscaras protectoras. Xa temos comprado 1000 mascarillas, estamos mirando tamén como vamos a poder empezar a traballar hacia o público, entonces tamén estamos prevendo en ese sentido para ter recursos onde dispoñer para os nosos asociados, e se nos chegan para tamén darlle aos que non pertenecen á asociación.